Bos días a todos. Gracias por un pouco dispoñer de tempo para que gandeiros e técnicos pois podan tamén ter outro punto de vista de zonas diferentes ás súas. Bueno, este tipo de eventos pois sempre pode axudar un pouco. Vou intentar colocar aquí o resume que preparamos un pouco. A ver se me deixa. Non sei se se ve o... Sí, ahora se ve, sí. Vale. Bueno, presento-vos un pouco primeiro que a cooperativa na que traballo, que é un pouco un conxunto de tres negocios, por decirlo de alguma maneira, porque intentamos separar e optimizar cada un por separado. É un negocio de explotacións leiteiras. Bueno, contamos tamén con explotación de carne, moi comarcales aquí na zona. Son 8 explotacións. Estamos, sobre todo, traballando o tema e incidindo, sobre todo, na produción de leite. Do cal estamos hoxe en día ordeñando en torno a unhas 1.800 vacas. Para as cales facemos, pois, bueno, os servicios todos íntegros que necesitan as explotacións para producir o leite. Dividímoslo un pouco nas 3 partes, unha que sería as terras, outra o tema da alimentación e separamos tamén a recría. Polo que as explotacións se especializan un pouco mellor pois, no tema de producir leite directamente. Contamos hoxe con unhas 700 hectáreas de terreo para producir, as cales imos destinando un pouco en función das necesidades de forraxe. Somos autosuficientes en forraxe e así imos destinando un pouco o cultivo según vemos o rendemento, según vemos as necesidades que temos de, pois, ben sea de fibra ou proteína vía raigras, que é sobre todo o que estamos traballando, ou ben sea enerxéticamente para facer silo de millo ou, como estamos nos últimos anos, debido ao excedente ou á falta de capacidade para almacenamento, pois estamos facendo grao húmido e máis pastones. Un pouco vendo a disposición que temos de forrarse nese ano ou as características, vamos. Imos orientando un pouco as fincas xa indo ao tema das estrategias, un pouco as fincas, creo que podo pasar aquí, un pouco as fincas en función das características precisamente productivas, en función da seca, vendo nos últimos anos, levamos a máis de 15 anos facendo seguimento de todas as producións das fincas, porque co sistema que non expliquei antes, temos un sistema de alimentación que é catering, no cal todas as propiedades dos socios, tanto fincas arrendadas como fincas propias, se organizamos para colleitalas, o sea, para que a produción e a colleita sea unificada e acopiamos todo o forraxe nun punto céntrico. E a partir de aí, pois, cada día faise unha ración un pouco á carta para as explotacións, tanto para vacas de leite como vacas secas, e o ter o centro de recría un pouco onde están as becerras de todos os socios. Tamén facemos un pouco a carta a alimentación das ovencas en función da idade das necesidades de cada edad. Entonces, un pouco sabendo que temos que organizar a base territorial para garantir o forraxe todo o que necesitamos, pois un pouco o que estamos facendo é orientar cada parcela onde mellor rendemento lle vamos a sacar. E iso facémolo programando os kilos de materia seca ao longo de todo o ano, un pouco referíndonos ao que comentou anteriormente Gonzalo, onde está a rentabilidade de cada hectárea, sobre todo nunha zona como esta, na que hai moita demanda de terreo, que a maior parte do terreo está, obviamente, traballado, moito terreo forestal está se reconvertindo incluso pola demanda,
cada vez é máis importante vendo os precios dos insumos que temos que comprar, a enerxía, a proteína, e incluso a propia fibra. Anos como este non, pero anos anteriores no que era moi caro acceder incluso á fibra. Entonces estamos dando conta que cada vez o terreo ten máis importancia, cada vez temos que dar máis importancia e intentamos sacarlle o máximo rendemento. Un pouco a nosa estrategia é desas 700 hectáreas e orientalas pois tanto a millo como a regrás. Nas parcelas de millo, os cales cultivamos unhas 680 hectáreas, máis ou menos, o ano pasado. Este ano será o que vamos a sacar tamén. Pois utilizamos as fincas máis fértiles, as fincas onde a sequeira influye menos durante a época estival, e a que nos permite pois un pouco pois que o marxe de variabilidade sea menos entre uns anos bons, que chamamos que durante o verán pois hai algunha chovia que nos poda axudar, e os anos malos, como pudo ser o ano pasado, que solo empezou a caer pois algo de pluviometría a finales de verán, e, bueno, chegou a tempo, pero sí que mermou un pouco a produción que íbamos a sacar. Estamos con todo eso, estamos nunha zona que decía Gonzalo, unha zona bastante pluviometría, e notamos menos a seca, pero tamén estamos nunha zona onde os terreos son un pouco máis ácidos, onde hai terras que teñen moi pouca terra útil, terra orgánica productiva, e que en anos de seca sí son, o diferencial é moi importante. Entonces intentamos que antes de que chegue a seca intentar sacar o máximo rendemento posible en kilos de materia seca, e eso conseguímoslo pois metendo, por exemplo, regrás inglés. Facemos pradeiras permanentes, nas que intentamos, pois como este ano xa temos un corte de regrás feito, intentamos facer 3 cortes antes de que chegue a seca estival, que, por exemplo, o millo afectaríanos moitísimo, pero tendo regrás, pois conseguimos facer 3 cortes e conseguimos sacar suficientes kilos de materia seca para rentabilizar, pois, por exemplo, ter arrendado unha hectárea dese terreo. Na que non seja tan productivo para millo, pois sí, lle sacamos rendemento igual con regrás. Isto que permite tamén un pouco é rentabilizar incluso as outras parcelas de millo, porque se conseguimos que sacar regrás nestas fincas, podemos permitir seleccionar solo as mellores fincas nas que vamos a sacar realmente boa produción en canto a millo. Aínda así, esta produción de regrás non nos é suficiente para as necesidades todas que temos de fibra, proteína, entonces facemos un pouco, despois de varios anos que estuvamos facendo probas con outras variedades de regrás durante o inverno, estamos facendo agora un cultivo intermedio anual. Intentamos facer 2 cortes cando os anos son un pouco mellores do inverno, non hai invernos tan fríos, senón a un corte solo de unha mezcla de leguminosas con un regrás híbrido. Conseguimos un rendemento moi alto, kilos de materia seca nese corte de ensilado, cunha moi boa digestibilidade da fibra, ao mesmo tempo unha calidade de proteína moi boa, e as cales estamos, pois, bueno, intentando facer as fincas que podemos garantir que podemos traballalas ou cultivalas no mes de abril, a 1º de abril. Ao ser unha zona con moita pluviometría, pois influyenos moito que cando chove todo o inverno hai moitas fincas que non somos capaces de entrar. Entonces, se temos que esperar para entrar, moitas veces o forraxe xa se pasa, e por eso esas fincas intentamos deixalas. E ao mesmo tempo as fincas máis secas, que aínda así levan millo, como solemos deixalas para grau, o grau, como xa sabedes, temos que recollelo máis tarde, cando está no punto óptimo, entonces aí, si temos que sembrar unhas variedades tipo con leguminosas ou un regrás híbrido que teñen unha nascencia moito peor, pois non conseguimos sacar bons rendementos. Ou por eso facemos pois un intervalo entre un cultivo intermedio
en torno a 200 hectáreas que son un pouco as máis óptimas para facer ese corte. Entre o raigras inglés, os cortes que solemos facer e este corte intermedio, pois conseguimos sacar todo o forraxe que necesitamos para as vacas de producción e incluso para a recría tamén. Un pouco xa na mesma liña, saindo non só o tema do millo, intentamos tanto as parcelas que están paradas durante o inverno como as que temos o cultivo intermedio, pois sembralas o antes posible. Un pouco que falaba José Manuel, un pouco para garantir a boa nascencia, máis que a boa nascencia, que cando chega o período estival de seca, o millo xa teña a raíz ben establecida, xa teña a maior parte do crecemento feito, pois creo que é primordial o tema das sembras tempranas. Dendo un pouco o seguimento tamén dos rendementos, unha sembra temprana permítenos acceder a un ciclo un pouco máis longo na nosa zona, non estamos pensando só na seca, entonces permíteche ter un potencial productivo moito mellor, os ciclos longos dannos un marxe de colleita un pouco máis largo, a hora de que vamos colleitar, pois o punto óptimo permítenos, con respecto a un ciclo corto, ganar 2, 3, 4, 5 días, cando con un ciclo corto pasar de un 32 óptimo de materia seca a un 36, pois é un período máis corto. Sobre todo polo tema da productividade. Intentamos facer sementeiras de precisión, por decirlo de alguma maneira, na que garantimos a distancia entre plantas para evitar a competencia. Vemos por experiencia de moitos anos cando hai unha sementeira que se fai pois a moita velocidade, cando hai unha sementeira que nos cabeceiros pois se doblan, sempre que hai competencia de millo en anos de seca, pois ese millo sufre moito, moitísimo. E incluso chegamos a opcións onde, sobre todo cando son sementeiras máis tardías, en fincas que son un pouco máis secas, pois para aumentar a distancia entre plantas, para evitar tanta competencia entre as propias plantas, pois por reducir a densidade e así conseguimos pois manter o style green máis tempo. Estar que a planta estea en mellores condicións. Un pouco como resume desto, ano pasado vimos que foi un ano de esos secos, sobre todo a época de xullo hasta final de agosto. Nesa época, pois, nunha zona como a nosa, onde non hai regadío, onde non hai medios, sobre todo pola organización da base territorial, podemos facer, pois, obras para poder acoller a agua excedente de inverno, pero se non temos unha organización da base territorial, vai ser moi complicado facer unha rega óptima, sobre todo rentable, porque se temos que facer regas localizadas en puntos entre fincas e saltos de fincas pequenas, pois creo que vai ser moito máis caro incluso que producir en condicións de secano, vamos. Pero bueno, ese sería outro tema a abordar para outra cousa. No noso caso, pois intentamos eso, adaptar a finca ao cultivo que queremos meter. Entonces, creo que a estrategia está nos salindo bastante ben, no sentido de que estamos facendo unha liña de colleita anual na que hai moi pouca variabilidade, sobre todo nos últimos 5 ou 6 anos, a pesar de ser anos moi diferentes entre eles de nivel de pluviometría durante o verán. Creo que gracias a esa estrategia de derivar as fincas pois máis secas e intentar sacar os rendementos vía regrás, as mellores fincas, pois intentar facer incluso cultivo intermedio tamén, e ao final sacamos un rendemento medio de kilos de materia seca hectárea, pois creo que aceptable, e sobre todo que compense económicamente para
poder ter unha hectárea de terreo producindo nesta zona. Creo que un pouco así, xa en resumo, a nosa experiencia, pois creo que nos valía un pouco para cambiar un pouco a estrategia da colleita, do millo, porque unha vez que garantimos a produción, pois o que intentamos mellorar ano a ano é a calidade do ensilado. Ben sea pola elección das variedades, dos ciclos, sobre todo o tema dos ciclos influyenos moito na produción, é o que temos comprobado, cantos máis intentamos optimizar os ciclos longos, medio longos nas fincas, pois conseguimos facer garantir a materia seca na colleita, polo marxe que vos decía, é algo que sí que observamos moito, cando traballamos con ciclos máis cortos é máis difícil optimizar a materia seca o rendemento non tanto, pero sí a materia seca na colleita. E despois, pois, son cos ciclos longos conseguimos plantas de máis porte e na que podemos seleccionar, sobre todo, o tema da altura de corte. Foi algo que sí que nos sorprendeu-nos a priori moito, o feito da estabilidade que temos nos hilos, a hora da calidade, sobre todo, en canto a calidade e a digestibilidade da fibra. A peor parte da planta sempre é a parte do talo, a parte máis baixa, conseguindo non meter esa parte no silo, pois a digestibilidade xeral do silo mellorámola moito. Obviamente, o porcentaxe de mazorca no silo vai ser maior, a enerxía do silo vai ser maior, e a vaca ten a capacidade de comer os kilos de materia seca que ten. Entón, se conseguimos meterlle un produto máis concentrado, entre comillas, con unha fibra mellor, pois os resultados obviamente van ser máis satisfactorios. A maiores, pois no noso caso, orientámonos un pouco a ter suficientemente hectáreas para garantir o forraxe, pois outra estrategia das que conseguimos, que foi un pouco derivada de buscar a calidade do silo, foi facer as fincas que por as condicións climáticas, por a condición do propio terreo, pois na época da colleita xa estaban pois en peor calidad peor estaigrín, a fibra xa estaba, pois a planta xa estaba máis chegada, estaba máis afectada pola sequía, pois todas esas fincas derivámolas a producir gran. Unha, porque nos permite facelo gran antes, porque chega ao estado óptimo antes, e outra, pois, que a fibra desa planta vai ser peor calidade, entón, facendo gran, só vamos a coller a parte da planta que realmente non se lle vai notar a sequía, que é o propio millo. Entonces, bueno, a partir de aí conseguimos tamén disminuir o efecto desas fincas no silo e ao mesmo tempo pois sacar un produto de moi boa calidad como é o gran, a pesar de que a finca estuvera pois que non estuvera no estado óptimo. Un pouco así. E, bueno, da nosa experiencia, pois é o que vos podo contar así un pouco, resumindo ainda un pouco rápido, e foi un pouco que nos permitiu, bueno, o que nos estableciron as pautas de manexo que estamos a estes últimos anos, pois facendo un pouco por continuo, porque é como o mellor rendemento estamos a sacar ahora mesmo.